porque había folla de eucalipto, e o que se miraba máis eran aquelas cazoletas na parte superior, as coñecía Miguel. E Miguel un día falando comigo me dixo, hai unha pedra que ten ali uns poquinhos, uns buracos e tal, e vimos aquí, en canto xa retiramos un poquinho de follas de eucalipto, xa apareceron os primeiros cerros de aquí, por aí, despois se limpiou un pouco, se descubriu a pedra, e está toda chea de gravados que teñen aí. Bueno, teóricamente, pois, polo estilo, son os petroglifos da fase clásica de Galega, digamos, do período máis antigo da Edade do Bronce. Estaríamos aí, según os estudios que hai, pois no 2000, máis ou menos antes de Jesucristo, a fase esta de este tipo de petroglifos. Recorda moito este petroglifo na ubicación a outros que hai en Aguas Santas, en Calvelle. Hai outro petroglifo que ten esta mesma situación, que é un río abaixo, entre o río San Vicente abaixo, o río, desde o río se acende un camiño que vai cara ao val, aí, as terras de cultivo, as terras boas, os solos profundos, que están aí, e o petroglifo ten inclinación cara ao río e va no camiño, desemboca nese val, chamase Portela da Corte. Isto é un portelo, porque o antigo camiño a Tourón non era a carretera non existía, se iba por aquí, vamos a ir ahora dentro un momentinho, se iba por aquí. A comunicación natural, seguindo as curvas de nivel, era ir por aquí, pola Vira ao Monte, se chega a Tourón en un pispás. Entón, está en eso, en un camiño, en un portelo, o petroglifo, é unha representación, a escena, se hai unha certa estratigrafía horizontal, é dicir, unha situación principal, unha escena do petroglifo, vemos que está aquí. Aquí están os dous cervos entrelazados, coas cornas, e toda a serie de cerviños, de femias e de crías todo ao redor, como vemos a escena de televisión, que pasa na berrea, na berrea dos cervos. Despois, como sempre, unidos aos cervos sempre aparecen as combinacións circulares. Os círculos de cervos é unha asociación. De feito, en Tourón, en Sombriñas, xa nos anos 70 e tanto, 80, Monteagudo, que é un home xa moi maior, pero que é un sabio, a posición dos cervos de Sombriñas cara a unhas combinacións circulares coa cabeza levantada, decía el que eran claramente nese momento unos símbolos solares. Hai unha asociación claramente entre círculos e cervos, sexan solares ou non sexan solares. Bueno, despois non falta nunca, pois, as cazoletas, sempre. Todo o petroglifo, é moi raro que haxe un petroglifo que non teña cazoletas. O significado das cazoletas, pois, é imposible decirlo porque a cazoleta é unha cousa que estuvo facendo en Galicia hasta anteonte, non? Se vamos con calquer cruceiro que ides, que vayades por aí, que miredes, sexa un pouco antigo, miraredes que nas pedras do pedestal teñen todos cazoletas. E aí normalmente facían lampariñas de aceite, colocaban para iluminar os montes, calquer cruceiro antigo. Entón aquí o de facer cazoletas é unha cousa... A pedra sigue por debaixo, e mirades ahora aquí, mirades na esquerda, como a mitad dos corpos dos cervos están debaixo do muro. Dice que o petroglifo era moi antigo, non coñecía a ninguén, ni aquí os máis vellos oíran falar, ni a sus avós ou bisavós, nada deste petroglifo. Despois, máis adiante, moi antigo, se levantou este muro, e por tanto a pedra sigue por debaixo. Ali, rascando un poquinho no muro, salen tamén, se ven cazoletas, e por lo tanto, isto, a actuación que había que facer aquí, este petroglifo, que é moi bonito, interesante, por a escena esta de berrea, que vemos aquí de loita, non? Que, moi explícita, sería, pois, a facer unha área de protección, limpiar isto todo, delimitalo ben, tirar abaixo, desviar este muriño por aí atrás, excavar, seguir hasta ver onde sigue a pedra. En Parada é un suchanto rocoso. De feito, aí enfrente temos a Aldea da Roca, que a Aldea da Roca, o toponimo xa está indicado. Que aquí en calquera finca, en canto se mete o sacho, a 20 centímetros todo roca. Sabemos aí unha casa que tiña debaixo tamén outro petroglifo, o sea que hai máis. Delimitar isto, deixalo ben limpo, tal, preparalo, deixar todo excavado, facer un baladiño de madera, protección, un carteliño e deixarlo ben. Supoño que sería un atractivo moi grande para Parada. Parada, a xente considera que o máis valioso para eles pola parte religiosa é o Pilar, pero capelas como Pilar hai miles, non? E petroglifos como este hai poucos. Isto é un monumento nacional, é un VIP, o sea, é un monumento o máis antigo que hai en Parada, 4.000 anos, e o máis valioso. Non todas as aldeas teñen un petroglifo como este, por lo tanto, hai que cuidarlo como pano de oro. E procurar, pouco a pouco, que algún día isto poda estar, pois, en outras condicións para que poda ser visitado, a pedra toda ben, a mellor por aquí nos levamos a unha sorpresa que pode haber cousas todavía moi interesantes. A pedra foi rota, aquí hai restos aquí que teñen cazoletas.
Xa ni recordan cando foi. No, ahora por aquí, teóricamente xa... Miguel, xa non pasa ningún tractor por aquí, verdad? Xa saben os da aldea que por aquí non deben pasar. Se non saben todos, que non deben pasar. O que pasara, pasaría mala fe, porque todos coñecen. Non me se pase por aquí. No, ahora no. Non pasa, se saben Se eso. ten acceso... Hai dos fincas que con servicio, pero poden ir por outro lado, non? Dando a rodear. Por aí a 200 metros hai unha serie de pedras tamén con cazoletas, que van cara abaixo, O sea, que marcan, están delimitando algo, pero, xa digo, non sabemos ben. E abaixo aí había un manantial natural, e, polo tanto, aquí estarían os solos máis productivos da aldea, aquí, a continuación onde entramos. Mais abaixo hai un pequeno rego, é unha zona de inundación, hai unha xunqueira, sería menos apta para o cultivo. O sea, que isto nos daba acceso por un portelo aí ás terras máis altas. Si había un poboado por aquí e tal, é imposible saberlo, porque, claro, eso debería que excavar, había o ven un día accidentalmente contra as cerámicas e todo ese tipo de cosas. É unha pena, xa digo, que a iluminación non se poda ver ben, porque cando dá o sol aí de frente forte se mira bastante ben o que ten. Cando ardeu ainda estaba tapado? Non, era ahora boa, pasou moi ben. Non xa estaba descoberto, pero non, aquí non lle afectou moito, porque como o camiño estaba limpo, o fogo pasou por aí, por aquí non había tampouco moita vegetación, isto non acabou moita temperatura, non lle fixe moito daño. O que fixemos aquí con un sacho foi coller e facer este couso para que drenaxe e que non se formen algas, porque as algas comen o petróleo. Bueno, volvemos para atrás. Mira, o símbolo ese está por aquí. O símbolo ese está por aquí. O símbolo ese que non sabe onde é. Este que é un soxiño, ese vino que fai un guardeto.